Que tal? Moi boa noite, un saúdo dende a televisión local nesta xornada de venres. Pechamos semana, unha semana un pouco atípica con estas datas de Nadal de por medio, pero que servirá tamén como preludio do que será a vindeira semana, que teremos tamén esa festividade de Ano Vello e de Ano Novo. Imos desenvolver a continuación as novas máis importantes da semana, resumimos xas na televisión pública local, comezando por unha cita para os máis pequenos, para as máis pequenas da casa, dentro deste tempo de programación do Nadal. De feito, chamase Tempo de Nadal. A programación de Nadal destes días está dirixida en grande medida a combinar o ocio coa conciliación familiar. Nestes días, ata o día 30, pero logo tamén volven o 2 de xaneiro, os máis pequenos poderán disfrutar do Tempo de Nadal, un espazo de xogo infantil e xuvenil no patio do Colexio Santa María, entre as 4:30 e as 8:30 todas as tardes, e destinado a todos os públicos. Este programa ofrece actividades e espazos pensados para fomentar a creatividade, a diversión e o xogo en grupo, con zonas como Rolly Toys, cociña con Super Thanks, circuito carreira, Playmobil e un evento pirata garantindo unha experiencia lúdica, segura e inesquecible durante estas datas tan especiais. Logo tamén teremos outras citas como a do día 24, a de os xoves tivemos a visita durante a Noiteboa da charanga Os Celtas, percorrendo as rúas da vila entre as 12:30 e as 2 para o mediodía crear un ambiente festivo participativo. Agora, no máis inmediato, no que temos agora mesmo, pois o sábado, temos un espectáculo con Xapatita Pato, que nos traen o espectáculo Compaña. Será a partir das 6 da tarde, será no Auditorio Municipal e aínda se poden mercar as entradas en aspontes.sacatoentrada.es. O prezo é tan só 3 euros. La estrella del árbol de Navidad preguntó a Papá Noel, ¿quieres jugar? La estrella del árbol de Navidad preguntó a Papá Noel, ¿quieres jugar? Y tocaron las palmas, Twist, twist, se cogieron las manos, twist, twist, moviendo la cintura. twist, twist, ¡vamos a jugar! Y tocaron las palmas, Twist, twist, se cogieron las manos, twist, twist, moviendo la cintura. twist, twist, ¡vamos a jugar! La estrella que brilla en el portal preguntó a los reyes, ¿queréis jugar? La estrella que brilla en el portal preguntó a los reyes, ¿queréis jugar? Y tocaron las palmas, Twist, twist, se cogieron las manos, twist, twist, moviendo la cintura. twist, twist, ¡vamos a jugar! Y tocaron las palmas, Twist, twist, se cogieron las manos, twist, twist, moviendo la cintura. twist, twist, ¡paz y felicidad! La estrella del árbol de Navidad preguntó a Papá Noel, ¿quieres jugar? La estrella del árbol de Navidad preguntó a Papá Noel, ¿quieres jugar? Y tocaron las palmas, Twist, twist, se cogieron las manos, twist, twist, moviendo la cintura. twist, twist, ¡vamos a jugar! Y tocaron las palmas, Twist, twist, se cogieron las manos, twist, twist, moviendo la cintura. twist, twist, ¡vamos a jugar! La estrella que brilla en el portal preguntó a los reyes, ¿queréis jugar? La estrella que brilla en el portal preguntó a los reyes, ¿queréis jugar? Y tocaron las palmas, Twist, twist, se cogieron las manos, twist, twist, moviendo la cintura. twist, twist, ¡vamos a jugar! Y tocaron las palmas, Twist, twist, se cogieron las manos, twist, twist, moviendo la cintura. twist, twist, ¡paz y felicidad! Everybody in the world likes chocolate. We love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you bad. But we don't care about that. Now come on. Mama, she said roly poly. Papa, he said holy moly. Everybody want a chocolate. Choco. All the girls want candy. All the boys get ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco. Clap. Choco. Slap. Everybody say a chocolate. Here we go.
Everybody say chocolate. Chocolate. A choco choco. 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 Here we go. 1, 2, 3. Mama she said roll it, put it, Papa he said holy moly. Everybody want a chocolate. A choco choco. All the girls want candy candy. All the boys get ready ready. Everybody want a chocolate. A choco choco. Clap clap. A choco choco. Clap clap. Everybody say a chocolate. Here we go. A choco choco. Clap clap. A choco choco. Clap clap. Everybody say a chocolate. Chocolate. A choco choco. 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 Chocolate. Repasamos tamén o resto da programación do Nadal, que está sempre, como sempre, máis cinzada durante aqueles días que son laborables para aproveitar para o eido lúdico e tamén o da conciliación. De calquera xeito, aínda temos citas para estes días, repasámolas. A fin de semana pasada foi un dos momentos álxitos da programación de Nadal deste ano, unha proposta cargada de actividades para todos os públicos para aínda as vindeiras semanas ata o peche coa festividade de Reis. Unha programación que reforza o compromiso do goberno local coa cultura, o comercio local e a dinamización social, consolidando as Pontes como un referente na bisbarra durante unhas datas tan especiais como estas. Nas vindeiras semanas seguirán sumándose espectáculos familiares e concertos, cine, pasarrúas e maxia. De feito, vimos dunha fin de semana que registrou 3 cheos absolutos. Confirmaba tamén a excelente acollida das propostas culturais e de lecer pensadas para persoas de todas as idades. A programación comezaba o venres coa actuación da compañía local Picariños, que encheu a Casa do Peso co espectáculo infantil A Maxia do Nadal, dirixido ao público máis novo. Música, risas, baile e moita diversión marcaron unha proposta pensada para nenos e nenas de entre 2 e 8 anos que permitiu conectar as crianzas co espírito destas festas a través dunha experiencia lúdica, participativa e chea de maxia. Acórdate, respiramos e saluda a toda esta xente que te viñeron ver. Isto é caos de animal. Ninguén está a seguir o plan. Pero tranquila, que seguro que entre todos atopamos unha solución. Sí, seguramente que sí. Seguro que sí. Sí, xa ves como sí. Estades preparados? Vades me axudar? Sí! Non me escoitei nada. Vades me axudar? Sí! Pois vai comezar a nosa primeira proba. A procura do Nadal. Non di. Sen pousas douradas non hai Nadal. Que? Eu tiña algo dourado. A ver se nos teño. Ai, non. Era unha galleta. En total, si era o xa comiche. O sábado á tarde foi a quenda da música en directo coa actuación da orquestra Os Satélites, que ofreceu o tradicional baile de Nadal no patio do Colexio Santa María.
Durante preto de 3 horas o público asistente gozou dun concerto cheo de ritmo e bo ambiente nun espazo que registrou tamén un cheo absoluto e que se converteu nun punto de encontro interxeneracional alrededor da música e da danza. A fin de semana pechouse o domingo cun novo éxito de público no Auditorio Municipal, no Cine Lobby. Enchíase para acoller a que a cuarta Gala Internacional de Ilusionismo As Pontes ten Maxia. Tivo unha duración de aproximadamente hora e media, un pouco máis, unha gala que contou coa participación de recoñecidas e recoñecidos magos internacionais. Estivo Mago Murphy, dende Madrid, que foi ademais o mestre de ceremonias, estivo Dania Díaz, de Venezuela, estivo Pello Rivas, de Bilbo, dende Logroño chegaba Edama, e Bojinku, o máis lonxano, chegaban dende Corea do Sul. Ofreceron unha noite chea de sorpresas, emoción e ilusión para persoas de todas as idades. A deste ano volve ser unha programación deseñada para que toda a comunidade participe e disfrute destas datas tan especiais, promovendo a convivencia, facendo da vila un espazo de encontro e de celebración. Ahora sí, Blanca acompaña a Isabel a la fusión. Bueno, a ver, no nos pongamos nerviosos, ¿eh? Nadie dijo que sea algo fácil. Se trata de apretarse un poquito, un poco de contacto físico, ¿vale? Calor humano. Blanca, inténtalo que yo te ayudo. A ver, levanta la pierna. Levántala más. Más. ¿Vale? Ahora pásala por encima de la cabeza y gira la nariz para que se te sujete. Muy bien. Chicas, por favor, ni pellizcos ni mordiscos, ¿eh? De verdad, perdón, señores y señores, ¿eh? Es que, perdón, ¿eh? En cuanto dejo de mirarlas en un instante, tirones de pelo tampoco, ¿eh? Que nos conocemos y os estoy viendo de reojo. ¿Vale? Ahora mucho mejor. Sacamos el codo de la boquita. No respiréis. Mete tripa. Lo que hay que hacer para poder presentar algo original, ¿eh? Bien, pero como toda realidad está compuesta de dos facetas completamente opuestas y diferentes, dividiremos nuestra caja en dos mitades. Y lo haremos con esta cuchilla. Sí, lo sé, da un poquito de miedo, pero os aseguro que no hay ningún problema. Yo soy un profesional, he hecho esto miles de... Bueno, en realidad, esto es la primera vez que lo hago, pero no me importa, porque sé lo que estáis pensando. Seguramente al meter la cuchilla por medio, con gran habilidad y esfuerzo, una de las chicas ha cogido la parte de arriba de la caja y la otra permanece en la mitad de abajo. Cierto, lo estáis pensando, ¿verdad? Pues no. Os aseguro que ambas están colocadas de tal forma que hay trozos de su cuerpo repartidos en las dos mitades. ¿No me creéis? Os lo voy a demostrar. ¡Hop! Si hubiera una chica escondida en la parte de arriba de la caja, habría muerto al meter las espadas. Pero ambas están vivas. Todavía. Chicas, por favor, sacad las manos. Hola, Blanca. ¿Qué tal, Isabel? Mírala, qué elegancia. Cómo saluda con la manita. Sé lo que estáis pensando. En estos momentos daríais lo que fuera por poder ver a través de un agujerito qué es lo que está pasando en la parte de abajo de la caja, ¿verdad? Cierto, os morís de ganas de mirar, ¿eh? ¡Qué curioso! Bien, veámoslo. ¿Por qué esperar? ¡Oh! Oh, en realidad no hay nada muy interesante por abajo. Probemos con más espadas. ¡Sí, más espadas! ¡Qué espada! Otra más. Pero si no queda espacio. Ah, sí, por ahí, sí. ¿Dónde están? ¿Arriba? Ah, ya lo sé. Por detrás. Damas y caballeros, ¡fusión! Un momento, ¿qué ocurre? ¿Queréis salir? ¡Claro! ¡Saquémoslas!
En la vida real no hay nada que sea ni totalmente blanco, ni totalmente negro. Por suerte en la vida, lo maravilloso y lo excitante son los matices. Y, como dijo el poeta, en este mundo traidor, nada es verdad, ni es mentira. Todo es según el color que el cristal con que se mira. Fusión. Damas y caballeros, esto ha sido Fusión y ellas son Blanca e Isabel. Unha nova exposición de Arpo que se apunta sempre a todas as actividades lúdicas que temos en Asponte nas diferentes programacións ao longo do ano. Desta vez, tranos a mostra Xanelas. Nestes días temos a posibilidade de visitar a exposición de pinturas Xanelas e Portas. Está promovida dentro da Asociación Local de Artistas Arpo. A verdade é que teremos esta semana que ven, porque teremos aínda mesmo o mes de xaneiro. Ata o 31 de xaneiro, en horario de mañá e de tarde, de luns a venres, e os sábados pola mañá, poderemos ver en Casa do Peso esta mostra que abra as xanelas da imaginación e cruza as portas da creatividade. Segue así a programación de Nadal deste ano cunha proposta de actividades para lecer, e desta vez a traverso da arte e da pintura. Quizás es la tierra mojada, quizás es la sal en mi espalda, quizás es el agua que emana, ay, cuando me estremezca, dispárame. Yo nunca he jugado al azar y por más que lo intento, no puedo enterrar la mitad de lo que fui. Contigo el siniestro es total y absolutamente inevitable. Me encuentro cantando tus versos al aire. Llueven las heridas, arden melodías. Las veo perderse en tu Quizás es la tierra mojada, quizás es la sal en mi espalda, quizás es el agua que emana, cuando me estremezca, dispárame, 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 dispárame. No puedo enterrar la mitad, no puedo borrarte, no puedo enterrar la mitad, no puedo borrarte. Quizás es la tierra mojada, quizás es la sal en mi espalda, quizás es el agua que emana, cuando me estremezca, dispárame. Quizás es la tierra mojada, quizás es la sal en mi espalda, quizás es el agua que emana, cuando me estremezca, dispárame, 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 Como cada venres, un tempo para adiantarvos o que podemos ver no cine. Sabedes que o temos a fin de semana e tampouco cine para no Nadal. Estas son as propostas desta fin de semana.
O cine non descansa no Nadal. Nesta fin de semana volvemos ter as sesións habituais con cine para adultos e para xente máis viuda. Comezamos mañá, cos máis pequenos da casa, cunha primeira entrega ás 5. A mesma hora en que teremos a segunda oportunidade de ver Lobo na Sal, na Casa do Peso, o domingo, hai 5 anos coñecíamos a Freddy Lupin, fillo do líder dunha manada de orgullosos homes lobo que quería medrar para poder axudar ao seu pai e aos seus tíos nas súas incursións nocturnas. Pero chegar a pubertade convertíase nun caniche rosa. E agora Freddy regresa a grande pantalla con 200% Wolf, pequeno gran lobo, que volve a dirixir Alex Staderman, o director da Bella Maya, e que foi a primeira coproducción oficial entre Australia e España. Unha película familiar dirixida aos máis pequenos na que se tratan temas como o respecto, a autoaceptación, a paciencia, a amizade, o esforzo e o traballo en equipo. E xa en cine para os maiores volvemos ter 2 sesións, o sábado ás 7:30 e ás 10 e unha só o domingo ás 7:30 da tarde. O cineasta Richard Linklater e o actor Ethan Hawke volven colaborar en Blue Moon, que é unha das películas máis agardadas deste 2025. Unha produción biográfica que nos mergullaba na vida do letrista Lauren Hart nunha noite clave na súa carreira, explorando os seus conflictos internos e o seu legado na música de Broadway. Cun elenco estelar e cunha narrativa única, a película promete ser un fío cinematográfico do ano, sen dúbida. A trama decorre nunha soa noite o 31 de marzo de 1943 durante a estrea do musical Oklahoma, en New York. Mentres o mundo do teatro celebra a innovación musical, Hart enfróntase ao seu propio declive persoal, reflexionando sobre a súa carreira, as súas decisións e os seus demos internos no bar onde ten lugar a celebración. As entradas poden retirarse na billetera do propio cine ou ben por adiantado en aspontes.sacatuentrada.es. E se sumábamos unha nova peza musical para As Pontes, tamén sumamos unha nova produción literaria. Desta vez Nariz Vermello é o título de un conto infantil que nos traía Cristina Arias. Outra veciña nosa que se suma á oferta literaria con raigames nas Pontes, Cristina Arias, moi coñecida no seu labor de xornalista del Progreso, é autora de Nariz Vermello, un conto infantil que supón o debut de Cristina, aunque para elo recuperamos un traballo xa escrito hai anos. Revisitaba un conto escrito cando ainda era estudante de bacharelato en Castro Laúz e nas clases de literatura galega. Agora decidí a sacalo do caixón e acompañalo das ilustracións da xervadina Laura de Cibreiro para ver publicada a súa primeira obra. Nariz Vermello é un conto que, que xurdiu hai moitísimo tempo, pero que foi evolucionando e que atopou a Laura polo camiño e fixo como a peza perfecta para que mellorara a historia. É unha historia moi sinxela que simplemente pretende divertirse, que non pretende ensinar nin contar nada que non sexa pasalo ben e disfrutar da literatura, que creo que é o máis importante. E aparte o conto ten 2 xogos, que hai un xogo dentro do propio conto que é a parte da ilustración. Edicións Embora decidía publicar esta obra destinada ao público máis novo e que a autora di que fala de soños que ás veces se soñan soas e ás veces se comparten. A presentación foi na Biblioteca Enrique Rivera Rouco e ali estiveron a autora e a ilustradora que, ademais de ler a obra, ofreceron un obradoiro artístico. Supoño que xa o fixestes como a propia avalicia. Sabedes que esa é a normativa cando haxa un accidente nas estradas e de momento que hai son moitas dúbidas, así que mellor que aclararas a través dunha charla como a que tivemos aquí, en As Pontes. Dende o vindeiro 1 de xaneiro será obrigatoria a utilización dos dispositivos de presencialización V16, a tamén coñecida como baliza V16. Bueno, falamos deste grupo das conectadas, das máis normales, por decirlo de alguma maneira, non? Pero temos un terceiro grupo que son o mesmo, conectadas, máis unha aplicación. Conectadas máis aplicación. Son as menos, hai 260 modelos, ou 260 e pico. Ainda estes días creo que estuveron certificando máis, non? Esta aplicación que é? É un regalo que me ven con este tipo de baliza. Entón, eu podo coller simplemente a base, a conectada normal,
sin aplicación ou podo acoller con a aplicación. Isto na caixa ven compatible con a aplicación, cos mi incidencia, SOS alerta, incluso alguna que chama a familia ou manda un mensaje á familia. Son aplicacións que realmente están ben. Avisa incluso si tráfico a plataforma recibeu o mensaje, que de outra maneira non se sabe. Son regalos que veñen a maiores. Pero cal é a contrapartida? Si se pode chamar contrapartida, que hai que dar datos. Aquí non hai que dar nada. Isto non está vinculado a nada, nin a un coche, nin a unha persona, nin a nada. Eu podo llevar a este señor pode llevar a señora, cambiarla, un coche para outro, sabe tráfico onde está conectada, en que sitio, pero non sabe de quen é, nin de que coche, nin nada, non? Nin sai coche. Nin sai coche, bueno, se é no medio do monte xa saben que é unha broma, que é unha trasnada, non? Unha leilada, non? Iso pode ser peligroso, pode ser sancionado. Non ten por qué, é no medio monte, pois pode ser de casa. Non, porque a lei di que non ten outra aplicación, máis que cando un coche está inmobilizado na calzada ou que lle caeu a carga. É un párrafo moi pequenino. Non ten outra aplicación. Non se concibe outra aplicación. Non é para andar por aí, non? Non, aí está moi claro, non? Entón, podo coller esta aplicación? Podo, pero teño que dar datos. Teño que descargar no móvil a aplicación, teño que ir a un dato que lle chama email, que son 15 números, teño que dar os datos, teño que registrarme, non? Entonces, eso sí que está vinculado. Podo apuntar 3 contactos, creo que é, na aplicación esa mi incidencia, podo poner vos outros coches, é dicir, hai varias aplicacións así a maiores, que veñen como un regalo. As dúbidas sobre o uso destas novas balizas de emerxencia que instituirán os triángulos de personalización tratábanse nunha charla na que se deu a coñecer o funcionamento da nova baliza e aproveitóse para reforzar coñecementos básicos sobre como actuar ante un accidente de tráfico. A charla ofreceuse na Casa do Peso, estivo impartida por expertos de DTA Aupro de Ortigueira. A baliza V16 conectada é un dispositivo que emite un sinal luminoso intermitente de cor amarelo e ao estar conectada á rede 3.0 da Dirección Xeral de Tráfico, da DXT, permite que a ubicación do vehículo quede registrada dun xeito inmediato polos servizos de emerxencia e outros condutores a traverso de paneis informativos. A DXT puxo en marcha este dispositivo coa finalidade de evitar que os condutores baixen dos vehículos e sexan un perigo na vía, como acontecía antes cando se producía un accidente de tráfico, cando tíamos que poñer o chaleco, sair do coche e montar os triángulos de perigo, desplazándonos por o CEM para colocalo e conseguir sinalizar o perigo. Esta nova sinalización deberá guardarse na guantera do vehículo e, en caso de accidente, debe colocarse preferentemente no tellado do vehículo ou no lugar máis alto do mesmo. Nestes días que máis e que menos recibíamos nos nosos teléfonos móviles, a través das redes, a través de mensaxes de WhatsApp ou de calquer outro tipo de comunicación, esas imaxes de xabaríns campando as súas anchas por as pontes. Pois o tema é serio, por tanto, hai unha serie de recomendacións que deberíamos seguir. Coñecémolas. A presenza de xabaríns no casco urbán vai moito máis aló dos vídeos que logo se viralizan nas redes. Dende o Concello de As Pontes veñen de publicarse unha serie de recomendacións para evitar os riscos e conflictos asociados á presenza de xabarís nos entornos urbáns. Ademais dos riscos para a integridade física das persoas, son cuantiosos os estragos provocados polos porcos bravos en parques e zonas verdes públicas, así como en propiedades privadas. Tamén son moi perigosos sempre os accidentes de tráfico que se producen con demasiada frecuencia pola erupción destes animais, sobre todo en vías inagardadas. Aunque as competencias son exclusivas da Xunta de Galicia, dende os concellos e nomeadamente dende o noso, ademais de demandar a atención e intervención da Administración Autonómica, veñen de publicarse nas canles informativas oficiais unha serie de consellos logo de que nas últimas semanas se viran bandas de xabaríns campando tranquilamente por rúas moi céntricas da capital municipal. Deberemos observar as indicacións nas zonas con presenza habitual do xabarín, extremar as precaucións e seguir as recomendacións das autoridades. Tamén é moi importante non asustar nunca os animais e, sobre todo, ese cuidado hai que telo cos cans, evitando que os acosen. Non debemos achegarnos a eles baixo ningunha premisa, mesmo para facer fotos, e evitaremos así correr tamén na súa presenza.
Hai que manterse a certa distancia e sempre deixarlles unha vía de escape. Non debemos tampouco facilitarlles nunca alimento, ni deixar bolsas fora dos contedores, verquedoires ou outros puntos de recollida de residuos. E sempre tapar correctamente os contedores logo de depositarvos o lixo. Xa a hora de circular é primordial colaborar coas autoridades municipais e seguir sempre as indicacións da policía local. Teremos especial cuidado con respecto á sinalización que identifica os puntos negros ou conflictivos e moderaremos a velocidade en rúas e estradas, e máis cando saibamos que zona de risco de presenza destes animais. Os datos di que non hai máis xabaríns, pero si está máis presentes. O seu acceso a zonas urbanas fai que os encontros sexan máis comuns e acenderon a alarma social. As imaxes de xabaríns en grandes grupos paseando polo centro da vila e barrios moi próximos preocupan polo risco que poden ternar para a cidadanía. Segue adiante a demanda para que se declare Vic ben de interese cultural a Cheminea das Pontes. Ademais, dende a coordenadora que pide precisamente ese Vic, amplíase tamén a outros elementos da propia central térmica. De momento parece que seguen tendo informes favorables. Dende a Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial de As Pontes, celébrase a consecución de 2 novos informes favorables ao mantemento da chemenea da central térmica. Logo de emitilos neste senso por senllos órganos consultivos competentes, celebrábano como un fito colectivo, froito do que cualifican como traballo rigoroso, acompañado de movilización social e compromiso coa defensa do patrimonio industrial propio. Reclaman agora que os criterios políticos concorden cos técnicos, e que poda haber unha resolución definitiva a maior brevidade posible. E confía en que a resolución aposte pola conservación, apelando a que se trata dunha expectativa avalada por unha parte moi significativa da poboación pontesa, e que suma tamén amplos apoios de institucións técnicas a nivel estatal e internacional, que a súa vez se suman a estes novos 2 informes de institucións consultivas acreditadas pola lei. Ao mesmo tempo reiteran que a plataforma mantén activa a solicitude formal adicional de incoación do expediente Vic do Parque de Carbóns e unha unidade funcional representativa central. Esta estaría integrada por unha torre de refrigeración, unha turbina e unha caldeira. Esta outra solicitude explícano como a vontade de garantir a conservación ou, cando menos, a variación técnica rigorosa de outros elementos esenciais dun complexo industrial que cualifican como único e para o que ven a posibilidade de amplos e variados usos. Neste senso reclaman tamén a creación dunha comisión técnica interdisciplinar coa participación das administracións implicadas da empresa propietaria e da representación social. Demandan que para que a decisión adoptada poda ser responsable para que o futuro destes elementos debe vir dunha avaliación técnica rigorosa. Foi todo por hoxe, foi todo por esta semana. Resumíamos o que aconteceu dende o pasado luns 22 ata hoxe venres. Agora disfruten da fin de semana, disfruten das vindeiras datas e volveremos a semana que ven cun novo informativo na televisión local. Últimos tamén, porque ademais de seren os primeiros xa do ano que ven, cando volvamos o venres, a partir da nova tempada, recuperaremos os informativos diarios. Pero ese é outro tema que vos contaremos no seu momento. Agora tócanos desexarvos unha moi feliz fin de semana e quedamos para a semana que ven. Un saúdo desde todo o equipo da televisión local de As Pontes. Boas noites e boa fin de semana.